a todo o que prometeu nas eleccións. Liquidación de servicios públicos, impostos e orzamentos para beneficio dos prestamistas, aumento da débeda da Xunta e favores e negocios para amiguetes e amigotes. O que o PP chama insultos son feitos demostrados. Chega con ler os informes do Consello de Contas. E a resposta do PP é sempre a mesma. Negar as evidencias, acusar a quen non goberna e facer propaganda. Señor Núñez, co Partido Popular, con vostedes non hai recuperación posible porque vostedes non teñen ética política. A emerxencia social non permite paciencia. Os milleiros de galegas e galegas que sufren a pobreza, as persoas que perderon o emprego, as dependentes, as enfermas, xa non poden agardar máis. Diríxome agora á oposición. Concordamos moitas veces nos nosos discursos. O señor Beiras bautizou este Parlamento como Cámara de Gas, o Parlamento de Cartón. Advocacións todas elas ao estado de descomposición desta Cámara, de representantes na composición loitamos contra a Brigada de Demolición que nos desgoberna. Esgrimimos argumentos, razóns e solucións. Estou convencida de que representamos a cidadanía que está a sufrir. Pero abonda con isto, abonda con xogar o ping-pong desde os nosos escanos ou debemos facer algo máis. Señoras e señores diputados da oposición, provoquemos e compartamos coa cidadanía que se moviliza o cambio do goberno da Xunta e a ruptura deste réxime borbónico. Comprometámonos nunha campaña para desaloxar a corrupción e a capacidade de San Caetano, fora e dentro do Parlamento. Temos que facer algo máis que describir a realidade. É preciso unir forzas e pasar das palabras aos feitos. Galiza precisa nos procesos que veñen contar con voz propia, con forza. Non podemos ficar por debaixo do listón. Comprometámonos na defensa dos dereitos democráticos radicais da cidadanía galega e de Galicia como tal nación. Só así, só si somos capaces de concordar e de chegar a un acordo para votar a este goberno corrupto da Xunta de Galicia, serviremos realmente os galegos e as galegas que nos elexiron. Nada máis e moitas gracias. Señora Martínez, o goberno le